aprende cousas neste Parlamento. E, claro, eu non saía do meu asombro cando onte no boletín no, do Estado aparecían aquelas cousas que teñen que aprender os nenos na asignatura de Feixón, algo absolutamente asombroso que non debería estar no boletín. Pero decía, por exemplo, que había que valorar o encontro co resucitado. E iso é unha verdade. Aquí o PP quere que a cidadanía de Pontevedra toque o resucitado, o señor Moreira, que venga a esta Cámara a tomarnos o pelo. E aparte hai cumprir outros dos mandamentos que di ese boletín. O mandamento dice que distinguir que a autoridade está ao servicio da verdade. Por tanto, non pode vostede vir aquí a mentir se vostede dixe esa asignatura que defende o Partido Popular. Porque plantexa vostede algo que hai que facer un estudio para ver as necesidades para o saneamento de Ría Pontevedra. Como é posible que, se non hai ese estudio, non coñecen vostedes as necesidades, en agosto de 2011 prometesen que no 2015 estaría saneada a Ría de Pontevedra? Non só eso, dixeron que iban a cometer isto con 850 millóns de euros. Onde está? Que o que fixeron? Como é posible que vostede veña aquí a presentar esta iniciativa cando en agosto de 2012 dixeron que en 2015 estaría solucionado e que ademais poñecían encima da mesa 850 millóns de euros? Ademais, un partido que pon esas enseñanzas religiosas no boletín debería de ser fiel á verdade e, polo tanto, saber que é o problema da Ría de Pontevedra. O problema da Ría de Pontevedra é o saneamento ou as continuas agresións sobre a Ría que se fan como beneplácito do Partido Popular. Non pasa nada con as agresións medioambientais das industrias. Non pasa nada con decenas de sentencias en contra e, por exemplo, a sentencia do Porto de Marín. Non pasa nada con a sentencia que dice que é ilegal a ubicación da depuradora de Placeres. Non pasa nada con todas as sentencias que son responsabilidades, entre outros, do Partido Popular. E que parece que nos queren vostedes tomar o pelo. Como se pode vir aquí a plantexer unha iniciativa que, por certo, non di nada que vostedes plantexeron desde este atril? Vostedes falou de todo, pero que quería iniciativa. A iniciativa é tan insulsa como decir que hai que facer un estudio e xa veremos despois do estudio o que hai que facer. Nos o temos claro. O que hai que facer é tomarse en serio o saneamento das rías. O que hai que facer é non ter unha visión cortoplacista da situación das rías galegas. E o que hai que facer é investir onde hai que investir. Decenas, centos de millóns de euros chegaron a este país para o saneamento integral das rías no conxunto. A día de hoxe, o único que temos é a sanción gravísima que vayamos a ter da Unión Europea pola situación das rías. Pero aparte vostede obvia realidades. Me dice que hai algúnas zonas B na Ría de Pontevedra. E as zonas C? Non as coñece vostede que hai zonas C de Marisqueo? Non coñece vostede que se perderon o 40% dos postos de traballo no Marisqueo na Ría de Pontevedra? Non o coñece. Eso de quen é responsabilidade? Que leva gobernando prácticamente toda a etapa democrática en Galicia? De quen é a responsabilidade legal do control das rías? Quen ten esas competencias? A Xunta de Galicia. Vostedes foron incapaces de facer mínimamente un esforzo para sanear as rías. E non lle damos unha saída. O que teñen que facer é un tratamento real dos residuos. O primeiro que deberían de vostedes coñecer é que dúas de cada tres depuradoras das que hai en Galicia están actuando de forma deficiente. O que teñen que coñecer vostedes é que o 60% dos residuos que se producen nas rías galegas non chega a ninguna depuradora e, polo tanto, aí é onde temos que actuar. Pero vostedes non só non actúan sobre eso, sino que permiten agresións brutais á ría. Como se entende que vostedes me diga aquí que hai que actuar sobre o saneamento da ría de Pontevedra e Augas de Galicia autorizarse o vertido íntegro dos colectores da edad fai un mes na ría de Pontevedra? Simplemente para solucionar un problema e unha avería no emisario, vostedes permitiron que se botase directamente todas esas cantidades de refugiados da ría de Pontevedra. E non pasou nada. Resulta que non hai responsabilidades. Resulta que ninguén vai a compensar aos mariscadores que perderon cantidades importantes de negocio por esa decisión política. A que me terá que explicar como se compatibilizan esos feitos reais de agresión directa por decisións políticas do Partido Popular de Pontevedra con esta insulsa proposta. A verdade é que como proposta de saneamento valeu para pouco a súa intervención, pero como mitin de candidato valeu para menos. E claro, eso fai afirmar a afirmación do señor Feijóo. Cando presentou os candidatos de Ourense e de Vigo, dixo que ponía os mellores candidatos. Non dixo nada de Pontevedra, fale como é, polo menos, porque parece ser que ningún presidente considera un bo candidato para Pontevedra.